nun partido no que o Lalín chegaba con 4 xornadas sen gañar, o Areas gañara os últimos 4 partidos, e ademais comezou moi ben, marcando. Fixo o primeiro tanto do encontro, Nandi no minuto 8, sen embargo, despois chegaron 4 goles seguidos do rival. Matelo de cabeza marcou o 1-1 no minuto 19 da primeira metade. Antes de chegar ao descanso, ás beiras do tempo de lecer, chegaron o 1-2 e o 1-3. O 1-2 este que están a ver, con gol en propia do Areas. E pouco despois, o tanto de Dani Méndez, que situaba o 1-3 no marcador. Poñense o partido moi difícil para Oreas, e ainda se poría ainda moito máis complicado na segunda metade, cando a 15 minutos para o final, Coria facía dese xeito o 1-4, celebración sen tensións aos xogadores. Xa se pensaban que gañaría o encontro, ninguén pensaba que aí podería pasar algo distinto, nin sequera no tanto 2-4, no minuto 82, no primeiro dos 3 goles que marcou Fonseca. Vexan a celebración case inexistente, mirando o reloxo, sen fe prácticamente na súa vitoria. Todo cambiaría no minuto 88. Novo gol de Fonseca, non demasiado ortodoxo, agora xa que había algo máis de fe nas súas posibilidades, e no tempo engadido chegaría este lanzamento de falta que non toca ninguén de Fonseca. 4-4, o Areas empataba este encontro, o conxunto local que continúa moi por enriba das súas expectativas na zona morna. Así rematou o encontro con ese